Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que están mirando o móvil mentras falan contigo. Para vos vai este programa. Seguimos coa sección de entrevistas, esta sección novidosa nesta cuarta tempada, e a verdade é que hoxe rescatamos outro Meque Meque máis que xa participou, xa forma parte do Exército Meque Meque e que, bueno, é sobradamente coñecido por todas e todos vos. Estou a falar de Antón Rubal. Benvido. Boas, grazas, Carlos. Moitas grazas. Bueno, benvido outra vez a túa casa. Moi ben, sí. O Mequerrocho. Estreando o Mequerrocho, encantado. E nada, un placer traerte aquí. Xa máis como entrevista formal, seria. Bueno, seria. A ver que sae de aí. Seria, tampouco, pero bueno. Falar un poquinho máis do teu papel como actor de dobraxe, ainda que xa... Eu creo que todas as veces que viñeches sempre nos puideches falar da túa profesión, pero máis concentrada, máis profundizada en ti. Pero antes de empezar a falar do que é ser actor de dobraxe, a mí gustaríame saber de quen ves sendo. De quen ven sendo? De onde saíches? Home, eu son un fillo de Primitivo do Colorado e de Ermelina da Caladramonesa, que hai que ter uns pais con nomes míticos, Primitivo e Ermelina, do Valadouro, os dous. Bueno, meu pai era de Alfoz e miña nai do Valadouro, dous concellos nun só val. Anacronismos que ten a vida, deberán ser un só, porque é un val redondo, fermosísimo, pero ten dous concellos, que é o Valadouro e Alfoz. Meu pai era dun concello e miña nai doutro, pero eu son dali. Eu considérome case dos dous, aínda que nacín en Lugo, pero son do Valadouro, do concello do Valadouro. E por avatares da vida, pois estudei no Instituto de Mondoñedo e ali foi onde empecé a facer teatro, cunha profesora de teatro de lingua e literatura, Carmen Veiga, que tiña unha sensibilidade especial polo teatro e montou un grupo de teatro no Instituto. E aí empecé a... Porque a ti gustabache tamén... Sí, eu era un pouco jaiteiro. Sí, eu non o quería dicir, pero... Eu gustábame, tiña... Bueno, era festeiro, gustábame todo o que era moi verbeneiro tamén. Eu tiña todas as virtudes que se pode ter nunha aldea fai 50 anos. É que xa non lo contaches nalgún programiña que un dos xogos que facíades cando erades cativo era xogar a ser de orquestas. Xogar as orquestas. Montábamos orquestas. Manolito, meu amigo Manolito, que é da miña idade, pero seguirá sendo Manolito. Tiñamos as casas en fronte e el montaba no seu cabanón unha orquesta, eu montaba na miña, no cabanón que había ao lado da miña casa, outra, pero orquestras, con batería, con latas de aceite, que non sei que, con guitarras, con un órgano eléctrico, con micrófonos clava... Bueno, era mítico as orquestas que facíamos batalla de orquestras. Tocaba el dun lado e pois tocaba eu do outro. Era mítico, que lembranzas éramos. Pois mira, estou falando mellor, fai 50 anos disto, Non sabía que había competicións de orquestas... Non sei, antes, sí. No, pero agora hai batalla de todo, entón, sí. Pues, batallas de orquestras. Pero o que facíades hai 50 anos, ahora sí que se fai, non? De moitas veces que chegan dúas orquestas, evidentemente non tocan as dúas a vez, pero mellor, nun lado tes a París de Noia e noutro o Combo Dominicano. Sí, efectivamente, pero pues nosotros facíamos iso, sí. Que forte. Inventámolo, podese dicir. E nada, xa che digo, no instituto empecé a facer teatro, e despois, cando vin a Santiago a estudar, pois, afortunadamente, xusto comezaba a necesitarse xente que falase galego, e xente que tivese actitudes artísticas, e xuntouse a fame que a gana de comer, e aí me quedei. E que aí vamos, porque ti viches nacer a TVG, Pois sí. Formaches parte desa primeira TVG, da proto-TVG. Sí, un pouco. Porque moitas veces falando de series que a nos quedan moi lonxe, como pode ser, por exemplo, Arale, moitas persoas nos comentarios falamos non de Arale como dentro do Xabarín. E moita xente identifica Arale antes que o Xabarín, porque antes de que existira o Xabarín, que creo que naciu no ano 94, 96, xa había Arale. Xa se emitía Arale, sí. O Doutor Slum é Arale. Eu fui o primeiro Doutor Slum.
Creo que durante os primeiros 26 capítulos fixen. Despois, por motivos de axenda, traballo, veñen temporadas novas, e cando veñen temporadas novas ti estás noutro proxecto e xa non podes facer ese. Bueno, a vida que te leva por outros camiños. Como era a primeira TVG? Como se Bueno, movía? a TVG non o sei moi ben. Eu vivía desde empresas que fornecían a TVG de produtos audiovisuais, non? Entón éramos pois un pouco autodidactas. Nosotros fomos, ainda que tivemos mestres de fora, lóxicamente era unha profesión que non existía, fomos moi autodidactas. E debemos de agradecer a TVG, ainda que se fixo con bastante... houve bastante controversia no tema lingüístico. Debemos de agradecer a TVG que se mostrara especialmente sensible coa calidade do idioma nas dobraxes. De intentar buscar con dos filólogos que traballan na TVG, que siguen traballando naquela época, intentar buscar unha maior prosodia, non só léxico, porque o léxico é importante, pero pouco importa o léxico se a prosodia, se o acento, se a entoación, se o sentimento se non soa galego. Entón podes utilizar un léxico galego e falar con acento castelán, e iso non estaría ben en galego, non? Entonces, nós tuvemos a sorte de que a Televisión de Galicia tivo sensibilidade por medio dos seus lingüísticos, Antón Dobao, Moncho Novo, xente que tiña sensibilidade polo idioma e sensibilidade pola dobraxe, de que o nivel fose o máis óptimo posible. E eu creo que o conseguimos. Creo que tuves hoxe unha emisión de produtos dobrados ao galego, e creo que reflectimos a maior calidade lingüística que se pode encontrar hoxe nos medios de comunicación, tanto en tema prosodia, en tema entoación, en tema léxico, que son tres temas imprescindibles para que o idioma teña vida, porque se non se respeta iso, se o léxico che dá igual, eu mesmo che de dicir, eu que sei, dices atmósfera, todo o mundo sabe que é atmosfera, pois estás deturpando o idioma. Porque, no, vale igual, dícese atmósfera, porque total, no. En galego non é atmósfera, é atmosfera. Entonces temos que ser rigorosos con iso, e temos que corrixilo se nos equivocamos. E aparte diso, as entoacións. Hai preguntas que se fan nos medios de comunicación e que se fan en moitos soportes que non son en galego, entoan para arriba, como en Madrid. E onde estiveches? Iso non é galego. Por moito que digas estiveches, non é galego. O galego non se interroga así. O galego interrógase coa nosa cadencia, que é a nosa. Non temos por que importar cadencias do outro lado. Eu creo que iso o cuidamos. A mí unha das cousas que máis me gusta, non sei se ti poderás dicir se cambiou moito ou pouco, eu noto que nas dobraxes de antes, e falo xa máis da adaptación, de que ves ao mellor filmes na lingua original ou incluso tamén dobrados ao castelán e ves a dobraxe ao galego, é verdade que xa che tira máis porque é a túa lingua e xa te identificas máis. Pero tamén se adapta, ou me dá a sensación de que non se adapta do filme original ao galego, senón non se traduce do filme original ao galego, senón que se adapta para con chistes propios, con brincadeiras propias, claro, con formas propias, e non se fai unha adaptación, bueno, unha dobraxe como estricta, non? De palabra a palabra. Iso é básico. A traducción audiovisual, é unha asignatura na Facultade de Traducción. Eu din clase 4 anos na Facultade de Traducción, no título propio de especialista en dobraxe que montou a Universidade de Vigo. A traducción audiovisual é unha ciencia, é como a traducción literaria ou como calquer tipo de traducción, é unha ciencia, é a arte de entendernos. Eu creo que é a ciencia máis antiga do mundo, a traducción, porque é a arte de entendernos. E non quero pensar como se entenderían os neandertales cos cromañón, como traducirían os termos. Entón, a traducción é unha arte, non só unha ciencia, para min é unha arte, e a traducción audiovisual é unha pequena parte do que é a traducción. E aí, claro, aí entra o que nós entendemos como trasladar dunha lingua a outra o mesmo, o sentido original, pero que sexa crible na lingua que tú vas a recibilo, claro. Entón, pois un pouco entran os xiros lingüísticos, entran as entoacións, e entra tamén a adaptación de chistes, eso xa é un pouco creación, porque se vas facer un chiste sobre un personaxe que non ten ningunha trascendencia en Galicia,
un personaxe hindú, Claro. pois non tería moito sentido, quedaría como un vacío aí, entonces intentas buscarlle unha volta para que teña sentido, e xa non che digo en Xapón. Claro, hai cousas na cultura xaponesa que nós non entendemos. É que hai unha escena do Gran Torino onde ti participas concretamente, sí. que para min é, digo, esta dobraxe está ben feita en comparación, por exemplo, co castelán, que é na que ti fas dun rapaz irlandés Sí. e aparece, non? Anda Clint por aí por Eastwood, YouTube, sí. e lle di, ei, que facedes negro? Ou que pasa negro? Sí. Claro, eso é ofensivo de verdad, porque despois colles a adaptación ao castelán e di, que pasa morenos? Sí, ya. A ver, sí, é ofensivo tamén, pero de que pasa negros, que na original tamén é así, é moito máis ofensivo. Digo, pois está ben feito, a mí está ofendendo. Eu teño unha filosofía como director de dobraxe, levo moitos anos dirixindo dobraxe, dirixín moitas películas desde das que estou moi contento, por exemplo, Pulp Fiction é unha das películas que máis contento estou de ter dirixido, Apocalypse Now, todas as moitas películas que teñen certa sona, e eu teño unha filosofía de traballo que é eu teño un mantra, o meu mantra é o original. Nós temos que respetar profundamente o original porque o traballo é a creación dun director de cine e duns actores. Entón o primeiro deber como actores e directores de dobraxe é respetar o traballo original ao 100%. E iso inclúe a adaptación. Eu intento adaptar, se no original hai 70 tacos, eu procuro que no galego tamén haxa 70 tacos. Non suavizo, donde dice fillo de puta non lle vou dicir mal nacido, ou lle vou dicir fillo de... Eu utilizo os termos que máis se aproximen ao que nos quere dicir el no original. E adapto aquilo que nós non poidamos entender ou que creemos que pode ser susceptible de adaptar a nosa lingua para que sexa comprendido polo receptor. Pero como filosofía é pegarnos ao original, e se no original ofende, en galego ten que ofender. Dicías antes que che traía unha emoción o Pulp Fiction. Que personaxes que dobraras ti ou que che costou máis dobrar te emocionasen a hora de darlles vida ao galego? Que digas, estáme tocando a fibra sensible este personaxe. Eu chorei 2 veces, e as 2 foron dirixindo. Unha dirixindo unha película italiana que se chama A habitación do fillo, unha película moi dura sobre un pai que lle morría un fillo facendo buceo, que dobraba o actor protagonista, dobraba o Tacho González, excelente actor, excelente todo. Era unha película forte, e os que temos fillos sabemos o que é esa situación. Emocionoume o traballo de Tacho nesa película, nos momentos finais emocionoume. E outro momento no que chorei foi tamén dobrando unha serie que se chamaba Aqueles maravillosos anos, unha serie mítica sobre un neno que conta a súa relación narrada de maior, narrada de adulto. É unha serie que se emitiu en televisión española e tamén emitiu a galega. Aqueles maravillosos anos, unha serie bastante mítica, investiga, porque eu facía o narrador de, digamos, o neno, de adulto, narrando a historia un pouco un cuéntame. Sí, unha especie dun cuéntame, efectivamente. Esa serie dirixía Antonio Mourelos, outro actor mítico, bo en todo, pero el, por motivos de traballo, creo que non sei con que serie estaba en aquela época, non puido dirixir as últimas tempadas e dirixín a última tempada, na que morría o pai do protagonista. Aquela grabación na sala cos dous que facíamos de fillos, e co actor que dobraba ao pai, un mítico da radio, Carlos Reboreda, todos cun non na garganta, todos sollozando, todos vivindo aquela escena cunha intensidade que nos emocionou moito. Entonces, esos 2 momentos, como emotivos, lembro que chorei, que se me caeron as báguas. Despois, moitos momentos de personaxes duros e difíciles que tiven que dobrar, e que no momento que o vives, pois efectivamente tratas de vivilo intensamente para transmitir esas sensacións.
Outras semanas pasadas estuvemos falando, por exemplo, das supersticións aquí no programa, e hai unha cousa que facedes ou que fan, sobre todo, actores e actrices de teatro, ou cando están a piques de sair a gravar, ou, por exemplo, a mítica escena de Jack Nicholson no Resplandor, cando se ve como está se preparando, e lle están guiando, ele está aí toleando para meterse no papel. Ti, cando che dan aí un papel que bueno, pode ser máis duro, menos duro, tes algunha superstición antes de poñerte a gravar ou dis, dame aquí o guión? No, eu só teño que é a concentración. Nós temos que concentrarnos moitísimo, e o que trato de facer é concentrarme, aislarme de todo e concentrarme no que estou facendo, no meu personaxe e na frase que di en ese momento, porque nós temos que gravar en unidades de 30 segundos, imagínate. Os famosos takes. Gravámolo cando ese take valeu, telo que esquecer. Sí. Porque xa valeu. Telo que esquecer, bórralo, elimínalo e concéntraste na seguinte frase, ou no seguinte día ou na seguinte escena. E volves a intentar concentrarte outra vez no que fai, no que di, en como o di, e cando o di, e por que o di. Son as 4, como, cando, donde e por qué. Son as 4 razóns dun actor de dobraxe. Como o di, cando o di, onde o di e por que o di. Como facedes para metervos tanto no papel, e sobre todo agora que veñen as plataformas digitais? Por exemplo, ti estiveches no Señor dos Anéis, no? Sí. O Poder do Anel. Sí. Claro, damos o guión, eu creo que o mesmo día da grabación. Sí, sí, como actor o mesmo día. Como faz? Porque... Concentración. Ensaiar e concentración. A ti, o director, eu cando dirixo poño un antecedente aos actores, e cando me dirixen a min, por exemplo, os Anéis do Poder, non? Sí. Nos Anéis do Poder eu facía a Elrond, e aí gravamos para plataformas todo moi pixelado, porque non pode trascender nada, só lle ves a boca, casi a cara, veslle a cara, os antecedentes ponches do director, e o único que tens que facer é escoitar e ver, e transmitir o que ti escoitas e ves, intentar transmitilo na túa lingua. E, en canto iso, o director di, vale, o seguinte, borras, empezas a facer o proceso así. Se o teu personaxe ten 100 veces na mañá. Gravar, o sea, concentrarte, memorizar, interpretar, en canto a esa palabra, valeu, borrar e concentrarte no seguinte tema. E se é unha escena, tens que ter toda a escena en mente, claro. Se é unha escena que empeza tranquilo e acaba pelexando, pois tens que ir sufrindo esa transformación mental, tens que ir entendendo iso e ir transmitindo. É que me parece moito máis difícil iso que meterte no escenario e actuar. No. Nós temos a ventaxa... É que non tiveche... Sí, podes repetir. E aparte, nós traballamos normalmente con grandes actores. Eu traballei con Hugh Grant. Eu traballei, quero dicir... Sí. Que eu lle poida poñer a voz a Daniel Craig cando fago as películas de James Bond, que é un bo actor. Para que vamos negar, fai a James Bond, pero é un moi bo actor. E cando lle pos a voz a un actor deses, estás traballando con xente que é moi boa. Entonces, tenche moito traballo feito, el dache as claves. Pero tervos que preparar algo vos dende cero en uns minutos, porque non che van a dar aí un día. No, Antón, prepárate aí. No, eso é... Prepárate agora e gravamos nada dentro de 10 minutiños. Sí, claro, pero é así, é o noso traballo, estamos acostumados a iso, a vivilo intensamente, como vamos en cachiños curtos, pois vamos, eses cachiños curtos, vivilos, intentar impregnarte do que che fa el para ti tratar de reproducilo. Nunca o faz como el, pero intentar facelo o mellor posible para que cando o espectador o vexa, vexa Pulp Fiction, diga, pois gustoume a película, gustoume a versión galega de Pulp Fiction, pois porque os actores que recrearon o que había no original intentaron facelo coa maior naturalidade posible encima na nosa lingua. É que me parece algo complicado. Eu creo que xa cho contar a ti, non sei se algo que contei en algún programa, que eu vivía cunha rapaza que estaba empezando a ser actriz de dobraxe. É unha das tolemias que vivía eu todos os días no piso, era que ao mellor de repente entraba na cociña mentre eu facía uns macarróns chorando e de repente se poñía a rir. Estaba practicando conmigo a ver se era creíble. E claro, era moi creíble. Claro, é dicir, como fai esta muller para estar nun punto de chorar, tristeza máxima? Claro. Estou super alegre, non pasou nada. Eu sempre conto dúas anécdotas, bueno, unha en concreto, porque
moi personal, pero como a contei moitas veces non é mentira, era cando faleceu o meu pai, que faleceu moi novo, e que o que eu estaba moi unido, e lle quería moito. A min tocoume gravar, pois, aos 3 días, unha comedia, onde estaba toda a película facendo chistes, partíndome de risa, e o meu estado de ánimo era, imagínate, morreche un pai con 61 anos, estás, que así a idade que teño eu, estás desfeito. Pois, dixen, non, fago porque é o meu traballo, é a miña responsabilidade e vou intentar facelo. E fíxeno. Tes que ter esa capacidade. Queria tamén preguntarche, porque, claro, para prepararme, porque esta prepareime, non como a das outras veces que chegabas e sí, son este, que non sabía. Estiven repasando a túa ficha da Wikidobraxe, lle chama. Unha barbaridade de personaxes. Estiven buscando. É difícil atopar filmes dobrados ao galego que estén así un pouco piratillas, non, que todo o mundo teña acceso. E fixeime tamén que, evidentemente, cada personaxe ten o seu rexistro. Pero, cando dis é Antón, xa dis é Antón, sí, é Antón, é a súa voz. Non cambia tampouco moito, non faz como voces moi agudas ou moi graves. Bueno, depende. Menos... Intento. Eu, a verdade é que gustaríame ter unha voz máis neutra, que me recoñecesen menos. Esa era a pregunta. Gustaríame, desde logo, toda é a miña teima, eu a veces pelexome cos técnicos de misturas cando falamos, hai un personaxe aí que disimúlame a voz, pona máis grave, pona máis curta, porque temos a voz que temos e as capacidades que temos, é unha teima nosa, pero sí, inténtalo, o primeiro que tens que facer é intentar adaptarte ao personaxe. A min a voz pídeme ao personaxe, facerei no ben ou facerei no mal, pero é escoitalo a él, sentilo a él e intentar transmitir eu o que fai él. Se o faz ben, pois afortunadamente funciona, e se o faz menos ben, pois queda un pouco máis polos pelos, que me queda moitas veces polos pelos, que hai actores inmensamente mellores que a min en Galicia, pero eu intento facelo sempre desde a miña visión e desde o meu... Desde o que está me chamando a miña muller. Pois, bueno, podemos conectar aquí. Non é importante, pero acabo de vela. E non me está vendo, porque isto non é en riguroso directo. Non é en riguroso directo, pero está traballando e despois chamo. Pois, senón que me manda un WhatsApp, que o WhatsApp sí que o podo ler. Pois o que che dicía, eu intento que a voz, poñer a voz que me pide o personaxe é o que me pide o director tamén. Non, fai un pouco máis aguda, un pouco máis grave. Eu a veces de formación profesional vexo un personaxe moi maior e intentas cargarlle un pouco a voz, intentas cascarlle un pouco a voz para que... E dixe o director, non, a túa voz. Vale. Entón, que liberdade tes para cambiar as voces aos personaxes? O que mande o director. E non podes negocialo? Claro, somos compañeiros, intercambiamos opinións, pero sempre prevalece a... Se che dite, non, mellor faino por agudos. É que ahora estou moi aficionado aos podcasts de dobraxe, non? Que levan tamén a actores e actrices, e moitas conversacións que teñen ou que contan anécdotas é como negocian, porque claro, chega esa personaxe que eles comezan a identificar con esa personaxe e din, é que esta personaxe case sempre animada non fala así. E notanos, por exemplo, na saga de Dragon Ball pasa moito de que moitos actores e actrices non se identificaban ca voz que lles decían que debía ter. Que debía ter, ao mellor, unha voz máis grave porque era un todopoderoso que iba a destruir o mundo, e non... Hola, que tal? Non. Vale, de Xapón pode vir así, pero ao mellor non o noto tan así, non? Claro, ese é un pouco o traballo. O director é o que fai o director é o tenedor dos dereitos, a produtora. Cando gravei os Anéis, os Señores dos Anéis, a versión en galego, en Prime, o director de dobraxe de Prime, o responsable de Prime dese produto, estaba en Vigo, estaba en Vigo na primeira sesión que además inaugureu a serie, estuvo todo o día comigo na grabación. Eles son o manda más. Eles son os que deciden que produto queren e que versión queren. Eles son os donos da serie e fan da súa serie o que queren. O que queren.
Entonces, eu estuve en todo o día, afortunadamente non me corrixiu casi nada, gustou o traballo e así foi, pero efectivamente nós debémonos ao que nos dirixe, como un actor de teatro que te dirixe un director ou que te dirixe Almodóvar en cine, pois non lle vas discutir tú a Almodóvar, no, este camareiro, se me chama pa un camareiro que pa un café, digo, eu este camareiro, pois, sorriría yo ao cliente, e dice Almodóvar, no, ti serio, e vaslle discutir a Almodóvar por que quere que ti estea serio e non sorrinte. É a súa película. Oye, aquí pasa igual. Falabas de plataformas digitais. En que cambiou? Canto cambiou da dobraxe de antes agora as plataformas digitais? Isto xa o temos comentado algunhas veces, sobre todo en tempos, pero cambiou en algo máis? Aunque a dobraxe sempre será o mismo, sempre será un actor interpretando un personaxe na cara doutro. Único que aumentou un pouco o nivel de traballo, un 7%, é o que nos dá as plataformas, un 7% máis de traballo, pero nada máis, a nivel de exixencia é o mesmo, ou polo menos o traballo que eu fago eu autoimpoño a mesma exixencia, a mesma calidade. Eu creo que ves series, Os Anéis do Poder, que está en Prime, non sei se sigue, verdad, pero vela en galego. E non é por tirarme flores, pero creo que non desmerece nada as outras versións que están aí postas. E hai moitas máis series, moitas películas que se están en galego. Eu creo que non desmerece outro traballo. Nós facémolo co mesmo rigor, o mesmo cariño e a mesma diferencia que o fan en Madrid, supoño, para os de Castelán, que o fan en Barcelona para os de Catalán e que o fan en Euskal Herria para os de Euskadi. Eu intento facelo na miña lingua e con todo o cariño, porque é o que teño que defender. Despois irá mellor ou irá peor, pero somos actores. Iso é como unha obra de teatro ou unha película de cine. Hai nas mellores, peores, moito peores e deplorables. O gusto é subjetivo. Claro. Por exemplo, agora falabas de Os Anéis do Poder. Eu son un seguidor da serie. E é unha serie que amas e odias a partes iguais. Creo que sí. Sí, e máis dixeches agora, non sei se sigue aí e tal, dicir, eu non sei se lle van dar máis vida ou non, se a van a xa finiquitar. Pero fixáronse outra temporada, fixos a maiores. Sí, fixáronse 2 ata agora. 2, sí. Espero que para a próxima vez que te vexa me digas, no, estou grabando algo secreto. Pois, sí. Vai, o señor dos Anéis. Íbate poñer a proba. A ver, ponme. Vamos a poñer a Antón a proba. Deixademe facer agora moito ruido. Aí. A proba que todo o mundo se pode estar esperando é, eu que sei, poñer a Antón a mellor a facer a voz de alguén ou identificar a voz a outros actores ou iso sí, eu creo que eso sí o fago. Pero eso era moi fácil. Vale. Entón vamos algo para a nota. A miña sección sería cando dixen iso. E cando dixen iso é que te identifiques a ti mesmo. Vale. Que iso a mellor é máis complicado. Moi complicado. Porque se te poño a un tacho, pois a mellor identificas, sí, é tacho. Ou se te poño a calquera outro actor ou actriz, pois identifícalos. Pero que te identifiques a ti nunha personaxe en concreto, tendo unha morea de personaxes, pois sí, pode ser máis complicado. Pode ser, a ver. Vale, vamos primeiro ca primeira personaxe, a ver se identificas, podes dicir se sabes a personaxe ou se o mesmo título da película ou da serie. Teño que facelo enfadar para que supere o medo e me ataque. Veña, rapaciño, que che pasa? Es un cobarde ou que? Tes cara de coitado, pero a min non me engana, raparigo, oiches, es un neno moi revirado, va que sí, Paspán, como te odio. E agora que lle digo? Xa sei. Esa grabación quedoume fatal. Eso é Son Goku, non? Eso é Son Goku, pero eso foi feito a última hora da tarde, con gana de marchar. Por favor, borra iso. Sabes hasta a hora en que se grabou? Sí, eso de que, tes a cabeza xa como un bombo, porque noto eu polas situacións que son... outra. Vale, esa era a primeira fácil a que todo o mundo esperaba, así que xa liquidando a primeira, vamos ca segunda proba. Un home de criterio avanzado que recorda un tempo pasado, máis amable, cando a vida tiña un aquel e todo era fermoso. Debo declarar, amigos, que este home ten os ingredientes da salvación de Townsville. Este home responde ao sinxelo nome de... Aí había unha pista. Iba a cortala, pero dixen, no, vamos a dar a pista.
Madre mía, fáiseme Recoñecible, pero non asocio ao filme. Vouche dar outra pista. Case todos os clips que vou a sacar son moi xava xeración, é dicir, a xente que nos escoita identifícase porque eran meniños e meniñas cando vían todo isto. Pero que fixe, eu tamén... É Townsville. Townsville era de... Estou perdido. Townsville. Ta tararara tan tan tararara. Azucre, moitas cousas bonitas. Non cae. Narrador das supernenas. Hostia, pois dirixín eu esa película. Era a serie toda. Ou era peli? Non, eu fixen eu dirixín a peli. Eu dirixín a peli das supernenas. As supernenas é unha peli. Sí. No, é unha serie, Pero tamén fixeron peli. Vale. Fixeron peli porque eu dirixín a Supergirls ou algo así. Sí. Eu dirixín a versión en cine para tal. Pero dobraches ao narrador. Pois non lembro, pois fai moitos anos. Sí, posiblemente, porque Supernenas é cando eu era cativo. Fai moitos anos, non. Pois non fixaches a da receita, que era o opening da serie, que era Azucre, cousas bonitas. Non me lembro. É que Mentiríache. Estuve buscando como un tolo non atopeia para poñecho hora. Mentiríache, non me lembro. Non me lembro das supernenas. Madre mía, as supernenas. Na protodobraxe, sí. Vamos con outra proba. Xa é pola mañá. ¡Idiota! Os robós non roncan desa maneira. Que significa you? Ti és como os seres humanos. Sempre estás onde non debes. Pon as bragas antes de comezar a facer preguntas. Moi antigo. É un rexistro teu que non che escoitei moi ata antigo, moi antigo da época do Dr. Slum ou por aí. Non. Quen crees que é? Non será o Dr. Slum? É o Dr. Slum. Sí. Polo rexistro era eso, o Dr. Slum. É que estive buscando personaxes que novo era eu. Vamos a buscar así algunhas nas que force a voz. Moito, sí. Además, non estou demasiado fino de vocalismo tamén aí, o sea que era de entoación, madre mía. Sí. No, pero moi ben, A mí molome moito porque é como... Costoume recoñecerte, solo nalgunhas partes... Madre mía, canto hai diso tamén. Non era consciente do maior que son ata agora. Vale, vamos co último. Ai, cae a noite. Xa van ser as 8, a hora marcada para a xuntanza. Ai, abúrrome. Darei unhas voltiñas. Total, non teño nada que facer. Hostia, se recordo un personaxe que fixeran One Piece fai moitos anos. Non sei se era ese. Sí. Ves. Creo que será Bon Clay. Sí. De One Piece. En One Piece, sí, señor. Dirixía Matías Brea. En Ile Tempore, fora incómodo, por suposto, hai xente que fai estes rexistros de maravilla. Eu non son moi bo en moitas cousas. Nese pode quedar gracioso tal, porque de feito quedou, pero non é onde eu máis cómodo me sinta, nin onde máis, pero si me acordo perfectamente Matías Brea dirixía esa serie, o pai de Xinchán, un outro mítico da dobraxe, que xa se xubilou, cabrón, xa vive aí como un marajá, pero sí, iso tamén ten, se che digo que se ten 20 anos, 15 anos, polo menos. Sí. Sí, 15 anos mínimo. 15 ou 20 anos. Pasou por aquí hai 2-3 semanas unha persoa que se sinte moi cómoda facendo este tipo de rexistros. Sabe Dios. Óscar Fernández. Home, que puxosenos a facer hasta a voz de Krilin, unha voz aí toda... Pero Óscar é un tope de gama. Pero tamén mirando a ficha, tamén llevai moito o animado, Sí. A ti, por exemplo, sí que se che ve personaxes moi de filmes e series de humanos, e pois hai outros actores e actrices que os ves que as seus personaxes son animados. Eu animación fixen moita, e non son onde mellor me desenvolvo nin onde máis cómodo estou, fixen moita. Eu sinto máis cómodo en series como a Nani, que teño moito cariño, e onde máis cómodo me sinto é dirixindo. Eu sempre o digo, onde máis cómodo me sinto é vendo o traballo dos compañeiros e podendo leválo un pouco, amalgamar voces dos compañeiros e adaptar a orixinais
para que no galego pareza que é original. Ese é o meu traballo preferido. Afortunadamente dirixo e dirixín bastante, é onde máis cómodo me sinto. A veces teño que dobrar, pero síntome máis director de dobraxe que actor de dobraxe. Parece un pouco como nos deportes, non? Primeiro debutas como xogador, vas aí ás Champions e tal, e despois xa pasas a adestrar, a axudar aí aos pero equipos. empecé a dirixir moi cedo tamén, porque eu xa che digo que esas películas Apocalipse Now, pois non sei os anos que terá. Pulp Fiction, eu que sei canto hai que a dirixin. Moitas series, moitísimas, a Nani, Príncipe de Bel-Air, series moi míticas de outra serie que teño moito cariño, Garfield, tamén o pasei moi ben, que aí facía John Arbuckle, o dono de Garfield, que era Luis Iglesias, era Garfield, outro tope de gama, topísimo. Entonces, como vexo o traballo dos compañeiros é onde eu máis disfruto, vendo o traballo dos compañeiros e podendo ensamblalo para que dé o resultado. Cando vexo o resultado da película ao final ou da serie, síntome máis contento que cando dobro eu. Cando dobro eu sempre me encontro defectos. Digo, a mesma voz de sempre, os mesmos tonos, non saio dai, que agudo máis feo, que grave máis forzado, que, unha merda. En cambio, cando dirixo, eu disfruto moito máis cos compañeiros. Unha das cousas que me gustaría ter feito contigo, se queres podémoslo deixar para outro día, a xente non o sabe, evidentemente, pero ti e máis eu fomos algunhas veces polos coles aí cos cativos a dobrar. E a min gustaría moito facer eso mesmo aquí. É dicir, que as persoas que seguen os Mequemeque vexan realmente que hai detrás da dobraxe. Que hai detrás, sí, como evidentemente traballamos. leva un programa inteiro facer iso. Sí, home. Puñes a decir, pois mira, isto é un take, así hai que facer, o que comentabas ao principio, non é o mismo facer unha pregunta cara arriba que cara abaixo. Eso é... E quedoume cas ganas de que como podíamos facer un programiña, así antes de que remate Pois facemos un tutorial, pero... Tutorial total de como dobrar o galego. Como dobrar, digamos que é universal, é unha técnica artística, somos actores que, ao final, dominamos unha técnica específica, que non é doado, a moitos actores custalles moito dobrarse a si mesmos. Moitos renuncian a dobrarse a si mesmos porque son incapaces de poñerse eles mesmos no trance no que estaban cando gravaron. Que forte, sí. Estou pensando ao mellor en algún coñecido que non se dobra. Sí, hai algún que se dobra, pero outros non se dobran, pois ao mellor tamén porque non poden por axenda, porque non poden vir. Cando a película internacional ten, eu que sei, ou está por... Cando fai películas Tosar, que non está aquí en Galicia, a película só vai ter a versión galega recorrido en Galicia, ele está en Madrid, ou está en Bilbao, ou está en Estados Unidos, xa non pode vir, pois sustituí un actor de dobraxe gracias a él, porque el quere, el pide, el está de acordo, e quere que o dobren, está encantado de que o dobren e de quere. Difícil me parece iso, porque coñeces ao actor. Sí, e falas a mesma lingua que él. É unha cousa que está así, pero como está recoñecido así, entonces ojalá pudera verse doblar, porque además Tosar empezou facendo dobraxe, o sea que podería dobrarse, pero non pode por axenda. Pero quero dicir que hai moitos outros que non teñen técnica, e inda que na teñan, chegan a un estudio de grabación e son incapaces de reproducir o que gravaron un mes antes nun plató. Exacto, e digo, pero vamos a ver, se aí estabas chorando, aquí o que das que facer é o mismo. Xa, pero non son capaz, coíbeme o micro. E, pois, olvídate do micro. Temas que hai que aprender. Aparte, nese tutorial que podemos facer, podes como tamén explicar o difícil que é estar chorando ou berrando así, coas mans casi como para atrás ou xesticulando, pero a boca está pegada ao micro. Nós temos isto, non sei se me ve, temos isto e temos que darlle vida a todo, pero sin sair daqui. Temos que chorar, rir, sentir, amar, desexar, sexo, violencia, todo aquí. Aquí tens que pasar de ter un orgasmo nunha escena e a que a escena seguinte sexa unha pelexa. E tens que facelo, tens que intentar que o teu cerebro lle transmita ao aparato fonador esas sensacións. Entón vai todo aquí. É como se imagino nas cabinas como xesticulando moito, pero a cabeza quieta. Estás ao mellor berrando, pero así. Facer ruído, porque senón o compañeiro técnico cortache. E dice, non faga ruído porque non vale. Entón, tens que facer todo iso encima que o único ruído que exista sexa a túa voz.
Bueno, Pois apuntado queda Pois nada, aquí tutorial de dobraxe e Aquí haberá estamos. seguramente moita xente interesada porque, bueno, se seguen os meque porque teñen interese nese pasado que vivimos de cativos e apuntado queda. Pois agradecerche 1.000.000 que te pasaras por aquí. Un placer, Carliños. Un meque máis. Home, eso sempre. Sempre o digo, moitas veces pensan que os meque son os que están aquí, no? Hai máis meque que se deixaron Afortunadamente caer. hai moito meque por aí. E nada, que te vexo no próximo programa que fagamos e a todas e a todos vos, grazas por seguirnos, escoitarnos outra semana máis, outro programa máis. Así que nada, sede moi felices.